Opa, xentiña da boa! Molde. Hoxe toca pastel salgado de carne, de picada de carne con espinacas. Esa gran verdura, ¿no? Eu creo que da folla verde, bueno, con todo o respecto do grelo da naviza, é a espinaca, ¿no? Eu creo que por encima da acelga, das cousas que máis nos gustan. Cando fale deste xeito, falo que nos gustan a todos, ¿no? A espinaca eu penso que sí, que dalle. E ademais a temos moi boa aquí en Galicia. E dáse ben, dáse moi ben, con moitísimo sabor, e non hai mellor forma, que andamos moitas veces con conxelados e demais, que está moi ben, Eu son o primeiro en tirar do conxelador cando non queda máis remedio. Pero co material que temos por aquí, que é espinaca de primeira e onde conservan todas as súas propiedades e demais alimenticias, partindo da base de que a espinaca, como mellor se come, é en cru, e canto máis alimento ten en cru. De feito, agora úsase moito que chaman os smoothies, nos batidos sabedes, que se poden incorporar varios ingredientes, van todos en cru e demais, que é un bebible con un pouquiño de nato ou de leite, e fanse os smoothies e tal, pois úsase moitísimo a espinaca. Así que tiramos por aí un pastel de carne picada con espinacas, moi clásico, moi sinxelo, moi fartón, moi polivalente, porque pode servirnos para comer cun prato, con un garfo e un coitelo, pero tamén sírvenos para, oye, veña, vamos facer unha ruta hasta o Courel, tiramos hasta lá arriba e tal, e levamos un tupper o pastel de carne con espinacas. Tamén vale, parecese moito unha empanada. En fin, bueno, a ver, todos os respetos tamén a empanada, Nada, con isto imos a facer a masa. Fariña, ovo para pintar. Fariña, leite, un poquinho de aceite, chisco de sal, e facemos unha masa sinxela. Este ovo vai ser despois para pintar. E despois, con isto, imos facer o pastel. Eu vou facer un pastel axeitado a estáchebo. Que quere dicir axeitado a estáchebo? Que cando rematamos e o probamos, decimos estáchebo. Para iso precisamos tamén unha espinaca fresca, boa, de primeira calidade, da que podemos pacer, é dicir, comer en cru aí, porque xa entran as ganas e as ansias solamente ver esa folla, e para iso temos o gran Rafa Durán, encargándose de buscar o mellor produto para a nosa cociña. Onde andará hoxe? Onde andará norte, sur, este, oeste? Por que provincia? Por que pobo? Por que aldea andará o gran Rafa Durán? Que non la aclare. Rafa Durán, por onde andas, compañeiro? Conexión Espinaca, acción. Hola, Xanqui, amigo. Oído en Vilanova de Arousa, chef. Se queres espinaca, vouche levar unhas espinacas que xa quixera Popeye, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Queres chiste, non? Aí vai. Mercaches un can, non? Que raza é? Porque está gordo. Non, é un cruce. Pois parece unha rotonda. Estou con Bea, en Vilanova de Arousa, de Cooperativas Orsal. Cooperativa Orsal. Que é Cooperativa Orsal? Vamos, a Cooperativa Orsal é debemos de ser como 160, 200 socios, que estamos agrupados. Levamos desde o ano 85, bueno, en principio parecenos que é a forma ahora mismo de poder vender o noso produto e vendelo directamente. Nos vendemos directamente a supermercados. A maioría do noso produto vai aos supermercados directamente. Entón, esa é unha forma de cobrar un pouco máis. Como me gusta a min que o produto sala daqui de Galicia, que este feito por familias galegas e ademais en ecolóxico, non? A maioría, ahora mismo, Orsal está traballando moito en ecológico. Non é a maior parte, pero está bastante en ecológico. Normalmente os produtos que damos son produtos fitosanitarios, pero moi baixiños, e traballamos moito con materias moi baixiñas. Entón eu si collo esta espinaca, porque, por certo, teño que levarlle espinaca ao cociñeiro, que é o que me pediu, podo coller unha folla destas? Sin problema ningún. Podo arrincar así? Podes arrincar así.
Entón, isto podese comer directamente. Directamente. Como? Come, come. Síntome como un carneiro, agora mesmo. Que rica. É que boa, Sin aceite nin nada, está boísima. Recomendable a tope. Unha receita coa espinaca. É unha receta ca espinaca onde eu uso moito en sopas e en tortilla, e revueltos. Ajá. En sopa, tortillas e revueltos é onde máis se usa. E a como vai o prezo da espinaca? Ahora mismo está... Galega. Ahora mismo debe estar a 40 céntimos manoxo. Isto é un regalo, comida sana, saudable e, ademais, que fortalece, xa o dicía Popeye. Xoanqui, vale che o produto? Si vale, de Vilanova, ademais, claro que sí. Pois aí cho mandamos, graciñas, Bea. De nada. Imos ver que fai Xoanqui con esta espinaca, non? Estaremos atentos. Atentos. Venga. Algúns compañeiros. Produtazo, Mira de pai. Xa teño limpiñas, lavadiñas, aí postas, Este é un ramo de noiva, mira pai, que cousa máis linda, máis rica. Este moi, desde logo, non hai nada máis que decir, que o dixo o compañeiro, de feito, revoltos, o que día a compañeira. Perfecto. Hasta o final non vai, porque eso, o tempo de cocción vai a ser, pois, o que non nos queda máis remedio, que vai ser o do enfornado. Imos picala cando teñamos toda a carne feita, todo listo e tal, e cando incorporamos a espinaca. Nunca antes, nunca, xamais. Tarteira, grande, das boas, das amplas. A teño abaixo de todo, unha, dúas, mira, teño aí. Canta ferramenta, meu. Canta ferrachejei a ela. Aí estás. Orellas. Dúas. Unha e dúas. Dúas orelliñas. Se non, vou botar a man, seguro. Seguro. Chisco, 3, 4, 5 culleradas, de aceite de oliva. Aquí montemos o fondiño de aceite de oliva. Vai carne de abondo. A carne é picada. Moitas veces búscase o 50-50. 50% de porco, 50% de tenreira. Neste caso, unhas 750 aproximadamente, un 75% de tenreira e un 25% de porco. Por aí ando o chollo, neste caso, eu te teño collido o punto así. E moitas veces, hoxe non o fixen, pero outras veces fixemos en Estáchego, de que a parte desta carne, o que facemos é coller un chourizo crioulo, abrimos, quitamos a tona, o chourizo, picámoslo ben, e vai, e xuntamos con esta carne. E quedalle moi ben tamén, Aquí non. Quero que a espinaca máis da carne sexan os protagonistas. Así que, vale, comezamos ca cebola. Despois da cebola, vai o pemento doce. Aí. Despois do pemento doce, perdón, entre a cebola e o pemento doce van estes dous dentes de allo. Estou así facendo orden para que comprendades cal é o proceso de cocción. Despois todo isto xa está feito. Isto é unha salsa inglesa. Se non a tedes, non pasa nada, prescindide dela. Non ten nada. Por que a uso? Porque creo que a coñezades. É unha salsa moi polivalente, vale moito para caldos, para guisos, para estufados e demais. Potencia moitísimo o sabor. De dalle un chisquiño aí, comprades un cacharriño, eso chega para moitísimas comidas. É un aporte, digamos que é un umami máis, non? Para darlle máis sabor aos alimentos. Botamos uns piñóns, que vou nos botar aquí, vou pasar para aquí os piñóns, en vez de botalos ao final, vou nos botar aquí. Por que? Porque creo que torren un pouco. Ao torrar os froitos secos, o que pasa é que sacamos eses aceites. Eses aceites son os aceites aromáticos que dalle o sabor ás comidas. Ben, e por último, eu tiña uns orellóns. Que tedes unhas uvas pasas? Vale. Que tedes unhas ameixas? Pasas tamén. Que non tedes nada e non te queres botar? Perfectamente. Non pasaría nada. Orde. Aí vai. E comezamos, como sempre, con lume. 8, 9, P. Ben, que máis? Ai, quieto, quedoume isto aquí. Isto onde vai? Torramos,
aquí temos que torrar, tamén queremos que hai que frilo, non pode ir en cru, isto queremos torralo, isto botamos despois, e para apajalo ten que levar, porque sabedes, xa estamos cansados de avisar que se queima enseguida, se limpo. Botamos a parte acuosa, que é para apajar, para que deixe de ferver e que non se nos queime. Esa parte acuosa podría ser con isto, que a salsa inglesa perfectamente tamén, pero isto aguantanos moitísimo máis. Aquí o 90% desto é auga, do tomate. Vale? Este é o xeito. Comprendido. E despois, ao final de todo, sí que ao final de todo, botámoslle un ou dous ovos. Para que sirve un ou dous ovos? Sirve simplemente para que non se nos desfaga, para que quede un pouquiño máis compactado ese pastel. Si prescindimos delos, o único que vamos facer é que cando cortemos, probablemente a carne se nos desfaja un pouquiño por fora, que tampouco pasaría nada. Se lle botamos o ovo, o que facemos é un efecto pegamento, por decirlo de algún xeito. Adiante. Ca ceboliña. Culler de pau. Yeah. Ben. Allo. Aí vai. Un par de dentes de allo, Para esta cantidade, un par de dentes vaille ben. Ben. E ben. Vale. Donde lle metín? Está aquí. Aí vai. Gústame moito estes tipo de receitas, os recheos, as carnes picadas. Bueno, de feito, esta tempada xa traballamos con unha picada de carne e non enchemos unha verdura, se non lembro mal, enchemos 3 verduras. Que prácticamente levar un tomate, un pemento e non sei se foi unha berenxena. Unha cabaciña, non a berenxena. Ben, temos ben torrada a cebola, ben torradiña, comenzan a sacar ese arume, comenzamos a aromatizar este aceitiño. Que bon, que bon, que bon. Facedeme caso. Outro truco para sacarlle partido aos piñóns e aromatizarlos un pouquiño máis é coller, se tedes lume, en vez de vitro e demais, colledes os metedes en medio dunha de papel albal, poñedes os piñóns, o papel albal, e poñedes, queimades así o papel albal, e xa veredes como notase o arume. É outro truquiño que fajo moitas veces, ou senón co soplete de cociña. Envolvedes en papel albal, co soplete dades de calor, e xa tedes os piñóns aromatizados. Ben, listo, o pemento, é bastante carne, e agora o importante é apagar e que non se nos queime este pemento. E para iso, o tomate. Aí está. Vale? Vale. Ben. Sal e pementa. Xa lle vou botar un chisquiño de sal e pementa agora a isto. Salgamos por aquí e despois isto xa sala a carne. Listo. Aí está. ¡Guau! ¡Qué rico! Facedeme caso ca cebola, Fritídea. Así, en anaquiños pequenos, que queden así esos trociños, esos anacos así pequenos fritidos. Embarcamos ca carne. E aquí abrimos. Aí, aí e aí. E deixamos cocer aproximadamente con 15 minutos chega. Despois pensade que leva entre 30 e 40 minutos de forno, Por lo tanto, non son estos 15 minutos solamente para esta carne. O que non queremos tampouco é que todo isto evapore para fora, e que se nos faja todos os xugos desta carne, que se nos vayan por aí. Moi ben. Veña,
Seguimos dándolle aí un pouquiño, isto vaise facendo, vou agora desfacendo pouco a pouco, 8, 7. E continuamos cos orellóns, opcional, vou usar estos 3, 4 vou usar. Eso é salgado, a salsa tamén, a salsa inglesa. Por lo tanto, temos que contar tamén ca sal que nos aporta a salsiña. Lembrades outras veces que vos digo, a min encanta, esta vez non o fajo por non repetirme nas receitas, pero a min a oliva negra dentro da carne picada, non quero repetirme, pero se estou na miña casa, eu lla engado aí. Unha dúcia de olivas negras moi picadiñas cando topamos no padal. Buah, que ricas! Como quedan? Quedan perfectamente integradas. Moi ben. Veña, damoslle unha volta. 8, 9, P de Power. Eso é. Abrimos todo ben a carne para que se torre por todos os lados, para que colla cor, un mínimo de cor por todos os seus lados. E agora, unha vez que teñamos desfeita toda a carne, o que facemos é tapala, baixarlle un pouquiño o lume, entón, nos seus propios xugos vaise irse facendo. Que é o que vai pasar? Que a condensación vai facer de que se empape toda a tapa, volva a caer para dentro, non se perde esa auga e ao mesmo tempo a carne estáse a cocer. Vai a pastel. Ideal, Este tamén non é que se resista. Sabedes o bo destas cousas tamén? Falo para a xente que ten que cociñar, hai datas en donde non sale da cociña e demais. Son cousas que podemos ter feitas dun día para outro. De feito, é moi interesante telas feitas. Por qué? Porque gañan en sabor. Vosotros ahora, se colledes, facedes isto, deixades todo este rostrido arrefriando, tapado, non? O deixamos arrefriando el solo por aí. Ata o día siguiente, o sabor multiplícase, Multiplícase. Queda todo perfectamente integrado. Bueno, vedes o que está pasando, verdad? Xa non nos queda prácticamente ningún anaco desta carne sin desfacer. Outra cousa moi importante. Cando mandemos picar a carne, bueno, eu neste caso mandeina por 2 veces, pero sabedes que podenos picar e poden pasar pola picadora unha vez ou 2 veces ou hasta 3 veces, non? Sin problema. Eso o carniceiro non vai a ter problema de facelo. Tamén é importante traballar con eses, dependendo da textura que queramos, para cada unha das cousas, saber as veces que pasamos a carne pola picadora. Neste caso pasei 2 veces, é como cando facemos albóndegas, tamén 2 ou 3 veces, se queda mellor. En cambio, cando facemos, por exemplo, que queremos un pouco de... que queremos facer, por exemplo, unha boloñesa, pois con unha vez chega. Bueno, mirad unha cousa, vou integrar a salsa, españar máis gafas, vou tapar isto e deixamos cocer. Aí está, baixo o lume 9, 8, 7, 9, 8, 7, 6, 5, 4 e aí vai ir fervendo esos 15 minutos. Ata agora. Temos a masiña, esta é a parte de abaixo. Ten que quedar uns centímetros de perímetro por fora, sabedes? Para despois poder envolver. Ben, transportamos así, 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 collemos arriba. Eso, e deixamos caer por aquí. Veciño. Hola, veciña. Que pasou? Ai, veño moi maliña. Que te pasou, muller? A ver, como? A ver, tanta festa non é boa. Ai, tanta festa. Tanto comer, teño unha resaca, xa non sei que me dais. Me doi máis a barriga, a cabeza, o lombo. Non fastidio, pero que fixo? Foi salvaje, non? Bueno, comemos. Salvaxe de todo, mira. Comemos e bebemos, madre mía de mi vida.
Dando voltas a cabeza. E agora que? Que ves a buscar? Un brico consello? Un truco con... No, como é? Limonciños. Me das os limóns. Sabes? A ver, mira. Podeche dar, vou-vos dar un bici consello para resacas. Un bici consello para... Que é unha resaca, non? Sí, unha resaca, xa non te lembras dese, eu tampouco. Eu tampouco, pero bueno. Ali man a man con meu pai, pipi, claro, como non nos movemos da casa, pois, bueno, as botellas marchaban. Veños chupetos, non, e ben? Doime todo. Moita festa, non, Isa? Mira, dis que o ibuprofeno vai ben, Ti sabes o que din noites de ibuprofeno, mañáns... No, noites de desenfreno, mañáns de ibuprofeno. O que vai ben un café con leite xa pola mañán e un chupito de caña de erva. É un chupito. Entendes? Pero bueno, se tes limóns, eu fago chei un... Sabes onde están, non? Sí, xa sei onde están, veña. Mirade, compañeiros, o que vou facer agora. Teño eso, vedes como teño, que o teño fervendo? Pois aquí integramos as espinacas. Aí. E agora non vos preocupedes que co vapor vai a ir baixando. Quieto. E cando baixen, xa integramos dentro da receita, neste caso da carne. Atopaches? Atopo. Ató non vas a topar. Bueno, muller. Ai, xa me río sola. Ainda non pasou logo. Moi ben, veciña, sí, señor. Pois mirad, este remedio, este veci consello doxe podes a facer máis grande, nunha xerriña, nun litro de auga, ou zumo de 2 ou 3 limóns. Pero bueno, vou facer así un pa min xa. Un patín, vale. A ver, sabes por que vai ben isto? Porque é alcalino, este é para recuperar os minerais que perdín onte de noite. Perdiches minerais, cartos. Ai, non. Minerais queres dicir a... Non, perdín auga, azúcar, a sal, non E sabes? con isto recuperas. Claro, con isto recuperas. Millor que esas bebidas isotónicas que hai no mercado, E ao final isto é unha bebida isotónica, pero natural, feita na casa, que sí. Sí, totalmente, leva a froita, leva o ácido, leva a sal, que llevas botar aí? Ai, bicarbonato. Bicarbonato? De bicarbonato todo. Ti limpas con bicarbonato, limpas por fora, limpas por dentro. É limpo por dentro. Tamén pensas, o bicarbonato é o que lle dá ese punto de alcalino, de alcalinidade. Enténdode perfectamente, veciña. Eso mesmo. Perfectamente. Ai, chico, as festas acaban con un, Ten cuidado aí que as sementes, non vai a ser que vai adentro, atrajas unha jorxa, vai pola pequena e ala vai. Agora ya esquito, a ver, mira. Esta cantidad un pouquichiño de bicarbonato, pouquiño. Sí. E agora un pouquiño de azúcar. A boticaria temos aquí hoxe. Claro, a boticaria son a ervas. A botica temos aquí. Un pouquiño de azúcar e agora un pouquiño de sal. Tes ti sal por aí, non? Ponme aí un chisquiño. A ver, mira. Chisquiño, sal que non falte xa o bicarbonato. Un chisquiño. Así? Así, perfecto, ves? Vale. Queres pimenta? En este vasiño... Non. Neste vasiño de auga xa temos todo o que traen esas bebidas, pero claro, traen saborizantes, colorantes. Sí, señor. Claro, a ver. Moito sabes, é o que estudiar. Isto prepáralo ti na casiña. Mira que xa o vou catar. Vale. Entón, eso é que tomamos los domingos ás 12 do mediodía antes de ir a tomar os viños dos domingos. Total, claro. No, está para estes días das festas, mi madriña estes querida. Días das festas. Que te levantas así cheo. Comemos moito, verdad? E bebemos moito, que hai que brindar, home, que estamos aquí un diña máis. Temos moitas ganas de xuntarnos, temos que andar con moito ollo. É que aí está, outro lado, pero xa non cada imos. Ahora telemáticamente collemos o móvil, podemos as aplicacións estas para falar un con outro, claro. Verdad? Aí atrás estiven falando con César e Maribel, eu non sei, empezamos ás 4 da tarde, eran as 7 e pico. E ainda seguimos falando. E seguimos bla, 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 bla. Claro, é o que ten, e agora, Dios mío, que, bueno, por desgracia, pois as festas son así de pequechas. Son así de pequechas, pero cuidado, o morro o perdemos, Ai, non, ai, nós non. No. Dios mío, estamos vivos. Nin de broma vamos perder ese humor. Claro que sí, é o que hai, bueno. Pois agora xa marcho, xa fixen o meu xarabiño. Xa marchas? Xa te vas? Xa fixen o veci consello e agora marcho. Ai, marcho que teño que ir deitarme un anaco, Mira, escoita un segundo. Ti, faime caso a mí. Ti queres unha solución boa. Ti vais xa dentro dunha hora e media, máis ou menos, vai estar 40 minutos, pero para que refríe, mentre remato e demais, unha hora. Dentro dunha hora baixa. Bueno, daí fajo unha siesta. Vouche dar aquí un remedio que vas a flipar, vas a quedar nova. Pois mira, eu bebo este balsiño, fajo unha oriña dunha siesta e veño cunha nova. E ves como nova. Eu cargoche de vitaminas, minerais e o que faja falta con esta espinaca que temos aquí. Vale, pois veña, veño vale, con un anaquiño, vale? Veña, unha aperta. Chao, gracias. Chao, cuídate moito. Eso, mañán máis.
Tremenda, Isa. Tremenda, mira como nos ven agora, Bueno, vedes o que hai aquí, non? Listo, a espinaca non a vou a facer máis, nin de broma. E agora queremos botarlle ovo, non? Que pasa co ovo? Botamos agora, calla, que non pasaría nada, ao final vai a callar igual, non? Pero non é mesmo. Acabo de apagar o lume. O que fajo para refrialo un pouquiño antes, Vosotros que tedes tempo, deixades aí a que refríe, xa está, eu non teño tempo. Teño que explicarvos as cousas, non teño tempo. Entón, o que fajo é emborcar isto nun sitio un pouquiño máis amplio. Eu teño esta paella, e senón, nunha bandexa de forno, para acelerar o proceso de arrefriado. Nada máis, isto pódese evitar. Eu non, cando limitado ven o telexornal aí detrás, e hai que darlle paso. Como non remata a receita, a ver que facemos. Isto, fora. Vale? Deixamos a refriar. Vichedes a cocción que levou? Nada máis, nada máis. Total, agora vai a levar outra vez. E vichedes a cantidade que non é exagerada. De feito, ainda que levara un pouquiño máis, non pasaría nada, de espinacas, refírome. Non pasaría absolutamente nada. Moi ben, e agora que temos medio refriado, e cando collemos, xa lle baixamos a temperatura e botámoslle este par de ovos. Aí. Machacamos e agora envolvemos ben. E mesturamos todo. E fai que todo isto quede un pouquiño máis compactado. Non se nos desfaga despois, se queremos, incluso, comer cas maos. Como dixen ao principio, son destas receitas que podes usar un garfo e un coitelo, ou simplemente cunha servilleta e un anaquiño, estar aí en cantidade de sitios de Galicia onde podemos estar e podemos comer disfrutando dunhas paisaxes brutais. Moi ben. Listo? Listo. Aí, ben mesturado todo o ovo. Que ben ule. Que ben. Ai, as espinaquiñas, desde logo, canta vida dan. Canta vida dan. Agora, resulta que tedes aí, na neveira, resulta que tedes un San Simón da Costa, que debe botar por riba, tal. A mí pareceme ben. Un queixo do cebreiro, que resulta que tedes un arzubolloa, tamén, perfecto. Un tetilla, tamén. Váleme perfectamente. Agora, así tal e como vai, asegurado o título do programa, que aquí é o que nos importa. Non miramos o bonito, miramos que quede tal, pero que se non está chebo, malimos, Non podemos vender o boi. Se non está bo, non vendemos o boi. Ben, repartimos un chisquiño máis. Aí. Vale. Mais a de coller máis aquí hasta o borde, ben para aquí. Pouco sobra, tampouco que pensedes que... E se queremos encher un pouco máis, ainda nos colle, Vale. E vale. Aí vai. Aí vai. E aí vai. Isto deixámosmo que xa darei boa conta del. Collemos, metemos a tapa. Mirade, que é o que me queda ahora? Quédame estirar esta masa, tapar, darlle a reviravolta a isto e facemos un buraco no medio como unas empanadas para que respire un pouco, para que non hinche todo eso, despois aparezca todo hinchado. E despois con ese ovo o que vou facer é pintalo. Unha brochiña pintamos todo para que quede e non queda nada máis que facer, excepto chiscarvos este ollo e o rematar facendo isto, meter no forno 180 grados entre 30
40 minutos, nosotros vamos a ver o torrado, o tipo de torrado que queda. Vale, menos de 30 raro, máis de 40 comezamos a preocuparnos. Pode chegar o mellor a 50, pero moito máis non. Ao final é o tempo que leva a facer. Mirad esta masa como é moi finiña, a fixen moi finiña, por lo tanto vai cocer enseguida. O de dentro xa o temos cocido, xa o temos perfectamente feito. Xa podese comer así, tal e como está. E agora, un segundo, tapamos e para dentro. Aí vai, aí vai. Vai e aí vai. E isto para dentro. Pechamos e enfornamos. Vémonos agora no chisco deste ollo. Hoxe toca un pastel, pero salgado. Nunha tarteira co fondo de aceite, rustimos a cebola e o allo. Incorporamos os piñóns, o pemento, o tomate, os orellóns e a salsa inglesa. Deixamos cocer todo xunto e con tapa uns 15 minutos a lume baixo. Facemos a masa coa fariña, o leite, o aceite e un chisco de sal. Montamos o pastel, enfornamos uns 30 minutos a 180 graus. Empratamos e listo para comer. E teño a cea feita, que comece o telexornal, unha cerveciña sin alcohol desas negras e tal, as espinacas. Aquí vou facer unha ensalada, porque isto é papá así xa directamente, como o Rafa. Sabe pouco o Rafa, sabe onde buscar o sabor. E nada máis, é listo para comer. Pastel típico de carne con espinacas, fantástico. Para unha cea, para ir de viaxe, para o que queiramos. É un chollo, pois eso, son cousas, os tuppers. Os tuppers que non había antes, tanto plástico, onde metíamos? En fariña. Como facemos? Facemos masa e dentro que metemos? O que queiramos. Espinacas a mazo, verduras a mazo, carne e hasta peixe. Algún día, non? E xa falamos da costrada de Pontedeume e tal. Por aí vai o conto, tamén. Porque era o antigo tupper. O podemos facer igual, con estes produtos. Bueno, un biquiño, unha aperta. E ata outro día. Chao. Xa tarda.